O xuvenil venceu por 2-1 o Ourense Club de Fútbol B e continúa con paso firme na segunda fase da competición. Os de Dani acabaron a arrancar os 3 puntos a un rival nada despreciable. Foi un partido que a priori presentouse un poquinho favorable porque nós tivemos un certo xogo fluido e bueno, atopámonos cómodos no campo. Se ven depois na segunda parte, pois sí que nos costou un poquinho máis porque no momento, xa comentabas a semana pasada, que os partidos cando non nos plantexan de disputas xa hai que xocar un pouquinho cos rivais e por aí, somos un equipo máis débil nese sentido e costanos un pouquinho máis. Si ben é certo que podemos intentar controlar o partido, parar un pouquiño o xogo, facer posesións un pouquiño máis largas, pero bueno, costounos moito e bueno, non considero que acabáramos sufrindo, pero sí que estivemos un pouquiño aí a expectativa dese 2-1, pois mantelo e bueno, ao final fomos capaces de facelo. O primeiro tanto chegou coa firma de Kedira e o segundo de Samuel. O primeiro gol foi de Kedira, despois, logo dunha xogada por banda dereita, poñe en centro, e bueno, pois Kedira consigue controlar en banda contraria e conecta un bon disparo cruzado e marca segundo pau. Eles, bueno, conseguiron facer o 1-1, pois nós ao final pois adiantámonos co 2-1 un gol de Samuel, quizáis pois un pouquiño de fortuna, pois porque era un tiro bastante centrado e non iba demasiado tenso e bueno, parece que o porteiro pois se confundiu un pouco e bueno, pois entrou e conseguimos a vitória. O xuvenil dese de Chantada permanecen de segundos igualados a puntos co líder, o Allariz. Mantemos a mesma situación en canto a goles a favor, pero en contra eles teñen un gol menos encaixado. Pero bueno, estamos empatados a puntos, que é o que nos interesa, e chegar nesa mesma línea e chegamos a ter os mesmos puntos no momento que nos enfrentemos a eles, poder disputar ese primeiro posto. Esta fin de semana hai que enfrontarse aos da Rúa. Xa é tamén un equipo ao que nos enfrontamos na primeira fase e bueno, despois temos un parón de 2 semanas ao parecer no calendario. Este parón da competición en Nadal non é do agrado de Dani nestes momentos. Que no momento en que paramos a competición parece que os rapaces perden un poquinho de intensidade, pero hai que aceptalo que todos están na mesma situación. Claro, porque haberá parón de competición, pero non dos adestramentos. Exacto, non, parón dos adestramentos para nada. Se cabe, pois intentaremos acumular máis adestramentos, dado que os rapaces están de vacacións e vamos dispoñer de máis efectivos que habitualmente.